agradecen en nombre do Conservatorio de Rapazos que nos prestaran esta casa para que pasamos tantos grandes músicos. Esperamos que nos presten un poquinho do seu talento e da súa inspiración para que nos haya... Tamén nos quero contar un poquinho das obras que vamos a interpretar hoxe. A primeira peza, que é unha marcha militar de Schubert, foi escrita en torno a 1822, ainda que non se sabe con moita seguridade, e foi originalmente unha peza para piano a 4 mans que compuxo Schubert para o conde Esterházy, para as súas fillas, as que lles daba clase de piano durante os veranos. Naceu con un espírito pedagóxico, pero unha melodía moi recoñecida e que outros compositores como, por exemplo, Franz Liszt empregou na súa música e incluso tamén Stravinsky. Entón, a nosa versión para a orquestra de corda ten un carácter moi marcado no ritmo de marcha. Trátase da quinta sinfonía de Beethoven, ni máis ni menos, pero esta vez mezclada en un tango. Esta pecita compuso un compositor norteamericano favorito da orquesta que se chama Richard Mayer. A súa idea é achegar aos alumnos deste nivel a música de verdade. Entonces, vamos a ter a cena inestimable que dous percusionistas que son as noches do estudio que non se pode comprobar vais a reconocer todos as famosísimas 4 notas enigmáticas da quinta sinfonía, e o tema lírico da quinta sinfonía, aparece tamén polo medio, mezclado con un poquinho de humor coa percusión das maravillas de Sofía de Vergara. A idea que temos detrás desto é que teñamos tanto que escutar a versión original, que é a que verdadeiramente é, e
importante para todos os músicos. E sigue unha tradición moi arraigada nesta da música que é a pedagóxica, e que é amosar ao público, a audiencia, aos distintos instrumentos das orquestas, da sinfónica. Houve grandísimos compositores que escribiron pezas expresamente non escribín para acercar, sobre todo aos nenos, como é o caso, por exemplo, de Pedro Lobo, de Prokofiev, pois aos distintos instrumentos, estos que coñeceron. Hai un compositor grandísimo que é Benjamin Britten, que compuso unha maravillosa obra que os animos que é a Young Sky de Orchestra, que é como unha guía da orquesta sinfónica entregando un tema de Henry Purcell. E tamén temos, seguramente que vos sona o Carnaval dos Animais de Saint-Saëns. Pois esta veciña nosa, que vamos a nosa, de Richard Meyer, que vamos a tocar hoxe, vai a presentarvos a cada grupo instrumental con pequenos solos, con medio, e ao final, como a modo de repaso, para que sepamos de novo como sonaban cada unha desas cordas, desde o violín primeiro, violín segundo, violas, cellos, contrabaixos, fai unha especie de resumen no que todos tocan ao mesmo tempo, entregando un ritmo de 6x8, que é o da nosa muñeira, ese ritmo emprega o Richard Meyer para facer un resumo do son da orquestra de corda.
norteamericana que escribe moitas partituras, sobre todo para a corda, pois esta veciña fixo como homenaxe ao cine de terror, sobre todo a películas de serie B, que digamos non moi boas, dos anos 50, que empregaron efectos sonoros un pouco para meter medo. Unha tradición que comenzou xa moito antes dos anos 30, pois con películas, por exemplo, como Frankenstein ou como Drácula, que tiñan a súa banda sonora ni máis ni menos que a Richard Wagner, a Schubert, a grandes dos compositores para buscar efectos porque non tiñan escrita música original. A partir de aquela época empezamos a escribir moitas partituras especificamente para ese tipo de películas, e esta que vamos a interpretar hoxe, que é dos niños como Outer Space, que quere que ahora se come zombies que venen do espacio exterior, pois emprega moitísimas técnicas da música contemporánea, que é o que nos interesa como profesores, que emprega a orquesta de cordas. Vamos a escoitar, por exemplo, o que se chama pizzicato gatto, que é o que nos fan os contrabaixos. Non sei se hai que saber o que nos está de baixo. Santi, adelante, está con pizzicato gatto. Vale, pois eso, diríamos que como instrumento de corda funciona como un instrumento de percusión, realmente. Tamén vamos a ter sonidos terroríficos que nos recordan a películas como Psicosis de Hitchcock. Despois tamén vai utilizando, que é decir, deslizamento de dedos a través das cordas para arriba para baixo, vamos a ter,
vai a chamar a todos a cara de unha obra conocida de Offenbach que se pode bailar. Así que cando vayades para a casa, llevedes a tonada e que disfrutedes destes outros temas.